todos, boa tarde. Bueno, acabamos de escoitar a Oda á Alegría da novena sinfonía de Beethoven. Leximos esta obra para comezar o noso concerto por varios motivos. En primeiro lugar, porque este ano conmemorase o bicentenario da estrea desta peza. Estreouse o 7 de maio de 1824, pero sobre todo por outro motivo, porque esta peza é un himno que representa a concordia, a irmandade, a paz tan necesaria nestes tempos. Son das Flores representa a tolerancia, o respeto, a convivencia en armonía entre as distintas nacionalidades, e eu sei que entón queremos dedicarlle este concerto a todos eses nenos e nenas que tristemente, aos que tristemente se lles está arrebatando a súa infancia só porque viven en países nos que teñen a mala fortuna de non poder convivir en paz, precisamente por falta de eses valores dos que son tan importantes e que destacamos en Son das Flores. Pois nada, a todos eles e elas les queremos, les enviamos todo o noso amor a través da nosa música con este concerto dedicado para eles. Chegamos ao noso concerto de final de curso. Este é o terceiro final de curso, parece increíble. E como todos os finais de curso, gustanos facer un balance de como foi todo o ano e contárvolo tamén a todos vos para que vexades un pouco cales foron os avances que tivemos neste ano no proxecto Son das Flores. Entón, vou a daros así un pouco de paliza agora ao principio, pero que me gustaría que souberades todo por o que pasamos neste curso. Bueno, o curso arrancou por todo grande, saindo na tele, saímos en Got Talent, deronnos os 4 síes o xurado, e desa forma recordamos aquela vivencia tan increíble que foi a nosa experiencia en Madrid, cando gravamos o programa. Así arrancou o curso dun xeito fantástico, e logo viñeron distintos premios. En novembro nos concederon o primeiro premio de boas prácticas de educación inclusiva, o que nos situaba como o primeiro centro, o primeiro cole de Galicia como en canto a boas prácticas de educación inclusiva, recoñecéndonos. Este recoñecemento nos enorgulleceu moito, precisamente por o que significaba, e fomos a recibilo a Santiago, ao Palacio de Congresos de Santiago, e ali tocamos, recordades, nenos e nenas, tocamos diante de máis de 1.500 docentes. Foi outra experiencia increíble. En marzo, no mes de marzo, chegou outro recoñecemento de vigueses distinguidos, a proposta do grupo de Ana Ortiz, a cal tamén queremos agora neste momento agradecer todo o seu apoio e o seu cariño, facendo unha mención especial a Fernanda Beijón. E este recoñecemento foi tamén moi importante porque reforzaba ese sentido de pertenza que pretendemos que se sinta na nosa orquesta, que sintan os nosos nenos e nenas. Porque a nós non nos gusta falar de inclusión, sino que pertencemos, e iso é o que leva o noso nome, non? Son das Flores. Entón este recoñecemento tamén reforzaba ese sentido de pertenza. Por outra banda, tamén neste curso tamén se foron estendendo os lazos de colaboración con entidades ou particulares. Así, ademais de seguir co convenio de colaboración que tiñamos co Conservatorio Superior de Música de Vigo, grazas ao cal 3 alumnos de prácticas do Conservatorio estiveron colaborando durante todo o curso no noso proxecto. Ademais disto, establecimos outro convenio de colaboración coa Fundación Malleusis, grazas a cal tamén 3 dos nosos nenos e nenas tiveron a inmensa sorte de, durante este curso, estar becados no Conservatorio Malleusis e estar recibindo unha formación oficial de violín. máis novidades, hubo moitas novidades neste curso. Outra novidade foi que ademais da orquestra de cartón e a orquestra de instrumentos reais, que era o que tiñamos en anos anteriores, pois iniciamos dúas actividades máis neste curso. Iniciamos unha actividade de música en movimento para os máis pequerrechos do cole e creamos o coro Son das Flores.
Desta forma, o proxecto Son das Flores se estendía a todos os nenos e nenas de infantil e de primaria do cole, ademais de seguir acollendo aos nenos e nenas de secundaria, que a pesar de deixar o cole, pois, siguen vinculados á orquestra. E deste xeito, pois, se en anos anteriores estaban sobre 40 nenos e nenas formando parte do proxecto Son das Flores, este ano 63 foron os nenos e nenas que estiveron inscritos nesta actividade durante o curso. Bueno, máis novidades, ou tantas novidades, verdade? Máis novidades que quedaron atrás aqueles tempos nos que tiñamos que tocar instrumentos de cartón porque non tiñamos instrumentos reais, afortunadamente. A día de hoxe xa todos os nenos e nenas da orquestra pois contan co seu propio instrumento, e isto nos permitiu que dende o mes de xaneiro pois puderamos establecer un banco de préstamo de instrumentos e os rapaces e rapazas poden levar o seu instrumento para casa e estar avanzando moitísimo máis no estudo. De feito, notouse moitísimo este avance, non? Por o feito de xa non só ter que tocar esas horiñas que tiñamos de actividade no cole, sino que xa podían tocar todo o que quixeran nas súas casas. E así foi que tanto avanzaron neste curso, pois pasaron de tocar do oído, como tocábamos en anteriores concertos, agora vedes que temos atriles no escenario. Outra das novidades, porque xa len partituras e ademais len en diferentes claves, cada sección na clave que me corresponde, clave de terceira, clave de fa, clave de sol, bueno, increíble. Unhas máquinas. Bueno, xa tocan a distintas voces, son capaces de colocar dedos, que ata o ano pasado tamén só tocábamos con cordas ao aire. Entón, bueno, quero darvos os parabéns, nenos e nenas, porque neste curso traballastes moitísimo, o fixestes super ben e avanzastes moito, así que un aplauso. Moitos e grandes no musical, pero tamén seguen sendo grandes tamén no resto de ámbitos nos que traballamos neste proxecto, no desenvolvemento emocional, no desenvolvemento social, cognitivo dos nosos nenos e nenas, no reforzo da súa autoestima, da súa confianza, da responsabilidade, nas experiencias vividas, en fin. E todo isto só pode ser grazas ao grande e fantástico equipo Son das Flores que está con estes nenos. Tanto os que traballan directamente con eles, os profes, que os están por aí todos por a orquestra, e algúns no público, profes de música e profes que non son de música, todos os profes, pero tamén grazas á colaboración tamén de todas esas persoas que de alguna forma, dun xeito ou doutro, forman parte do equipo Son das Flores, pois colaboran de algún xeito. Me refiro aos padriños e madriñas, as administracións, destacando a colaboración da Consellería de Educación, en especial do Conselleiro e do Director Territorial, e do Concello de Vigo, e outras entidades colaboradoras, Ópera Prima, que está dende o inicio aí apoiándonos, o Conservatorio Superior de Música de Vigo, a Fundación Malleusis, a Asociación Galicia Fidel, que bueno, máis adiante falaremos dela, e a Fundación Paidella, que, por certo, aproveito para comentaros que grazas á Fundación Paidella, pois o 28 deste mes, o 28 de xuño, faremos a nosa primeira grabación profesional en estudios profesionais. Iremos a Coruña, aos estudios MANS, e allí faremos a primeira grabación de Son das Flores. Bueno, nos nosos nenos e nenas, no resto da comunidade educativa, superou un ano máis as nosas expectativas, e a música segue a transformar casi dun xeito máxico as nosas vidas e o noso barrio. Así que un ano máis nos sentimos felices porque o balance deste curso é super positivo, moi positivo. Así que nada máis, despois deste repaso de todo o que foi o noso curso académico, pois vamos a dar comezo ao concerto, que desexamos que o disfrutedes moitísimo. Vamos a chamar ao escenario os pequerrechos de Son das Flores e a súa profe, a Lidia. Vamos a dar un forte aplauso a nenos de música e movimento.
unha peza que se chama A Marcha do Primeiro Dedo. Como teño explicado moitas veces, a infinidade de veces nos concertos, todas as nosas cancións teñen un obxectivo pedagóxico e, como non, esta tamén. Esta foi a que utilizamos ao principio de curso cando empezamos a poñer os dedos nas cordas. Entón, esta foi a primeira, cando empezamos a utilizar o primeiro dedo, que parece xa que quedou lonxísimo, xa, porque agora xa meten todos os dedos. Así que, bueno, a marcha do primeiro dedo con todos vos. É unha peza tradicional galega, chamase Danza de Paus. E bueno, nesta peza vamos a pedir a vosa colaboración. Agardamos que nos axudedes. Vamos contar un pouco en que vai consistir esta colaboración. Esta peza, durante a peza hai un momento no que os nenos e nenas van chocar os seus arcos. Entón, queremos que vos, todos vos, fagades palmas no momento no que eles choquen os seus arcos. Como non saberedes ao principio onde meter as palmas, o que vamos a facer é unha primeira volta de recoñecemento para que sepades onde van as palmas, as seguintes, na segunda e na terceira, xa vos unides todos con nós. Entón, vamos coa danza de paus.
adiante, que xa están no escenario, as gambistas nosas. Neste momento vamos a falar, se queredes sair preparándovos, como cuarto ano consecutivo temos a sorte de participar na actividade Teaching to Teach, que a profesora Sara Ruiz leva a cabo no Conservatorio Superior de Música de Vigo. Esta actividade consiste en que o alumnado do Conservatorio Superior pois imparte clases de viola ao alumnado de Son das Flores, baixo a supervisión da profesora Sara. O obxectivo desta actividade, pois poñer en práctica, que os alumnos do Conservatorio Superior pois poñan en práctica e desenvolvan pois as súas competencias docentes. Neste curso foron 5 nenos e nenas de Son das Flores as que tiveron a sorte de recibir esta formación individualizada no Conservatorio Superior. E 3 os alumnos de Sara que realizaron as prácticas docentes. Ana, Marcelo, que están por ali entre a orquestra, e Álvaro, que hoxe non está con nos. Entón, hoxe o que nos traen é unha pequena mostra do traballo realizado. De feito, non van a tocar os 5 nenos, solo 2 nenas, Ámbar e Amina, en este caso Amina en primeiro lugar, e logo Ámbar. Será unha pequena mostra, pero se queredes máis, nos próximos días farase un concerto no Conservatorio Superior. Estes todos convidados a seguir disfrutando do traballo realizado por as violagambistas da orquestra. Pois, sen máis, a Mina ou a súa profesora pois nos van a tocar unha peza maravillosa de gamba. Estas delicadas pezas de viola da gamba, pois continuamos coa orquestra e vamos facer con unha peza que a retitulamos, nos chamamos de nos Retranqueando. Tiña outro título, pero nos pareceu ben chamala así porque precisamente nesta peza vamos a tocar e vamos a cantar utilizando a retranca galega. Xa estaredes pendentes da letra, saberedes de que vai. Bueno, a letra, de feito, vamos a proxectar aí atendes, e o que vamos a intentar tamén neste caso é pedir a vosa colaboración para que nos axudedes. Van ser 3 voltas que lle vamos a dar a peza. En cada volta vamos a cantar unha copla, pero como non sabedes moi ben a melodía, pois a primeira vez a cantarán os nenos e as nenas e logo a repetiremos todos xuntos, vale? E así con cada unha das coplas en cada volta. A ver que sae.
o sea, non temos límite, pois agora nos atrevemos con outro estilo musical diferente. Vamos agora a tocar un boogie-boogie e, bueno, a ver que sae daqui e que agardamos que vos guste. Unha parada musical para dar un anuncio especial, pero non sei, está Alfonso por aquí, alguén da Alfonso Franco? Nadie. Está? Sí? Estás? Estou. Ai, genial, vale. Fiu, é que non te vi antes do concerto, pensei que non estabas. Bueno, pois vamos alá, entón, agora do anuncio ben feito. A ver, pois nada, que queríamos facer neste momento unha parada musical para facer un anuncio pois moi especial. Como moitos de vos sabedes, o ano pasado pois firmamos un convenio de colaboración coa Asociación Galicia Fidel, por medio do cal pois dúas nenas da orquestra tiveron a inmensa sorte de irse de campamento no mes de xullo ao San Simón Fidel, que se celebra na illa de San Simón. E bueno, ademais de pasalo señal, de pues, pasar unha semana disfrutando, aprendendo, tocando, bueno, pasándolo pipa. E aparte diso, pois, ademais, Galicia Fidel nos invitou un día a toda a orquestra, recordades, nenas, que fomos a San Simón, foi un día inolvidable de música, sí, de convivencia, de chapuzón, de concerto, bueno, foi increíble. Bueno, pois este ano pois, continuamos con esta colaboración, así que Alfonso, pídoche o presidente da Asociación Galicia Fidel que suba ao escenario e que nos faga entón este anuncio. Agradecer a todos que estáis facendo esta maravilla, porque é verdad que é maravilloso cada ano que vimos aquí. Nos traballamos tamén con rapaces e rapazas para que toquen música, pero esta maneira de facerlo é absolutamente increíble. Parabéns, de verdad, para todo o equipo e parabéns para todos vos, que é unha maravilla vervos avanzar do ano pasado porque avanzastes, así que este ano na illa vais a dar un concertazo cando vayades ali a tocar con nós. Pois... Hacemos a entrega, sí, ¿no? Sí. Bueno, pois o anuncio, digo, xa. Pois o anuncio super especial era que este ano non son 2 becas, senón que son 5 becas, 5 becas, 5 niños que se van a ir a San Simón. Super agradecidos a Galicia Fidel por dar esta impresionante oportunidade. Entón, vamos a facer a entrega dos diplomas das becas. Entón, vamos chamando e despois se queredes facer foto ou algo. Entón, a primeira bolsa vai ser para Selena Guzmán Rodríguez. Venga, cobra.
Vale, a outra será para... Non sei moi ben como se di, en Vei Sección. A seguinte para a base Sección. Luciana Guzmán Manuel. Y Milagro Rigueiro Picado. Claro, bueno, non podemos dar todas as bolsas que queríamos. Vamos cada ano intentando facer un pouco máis para que cada vez poda disfrutar desto que bueno, creo que vos vai gustar muitísimo. Pero ademais este ano tamén queremos que vayades todos e todas a illa. Así que Pois nada, seguimos co concerto. Chegou o momento agora de chamar, bueno, de actuación do coro de Son das Flores. Así que chamamos ao escenario a súa directora, Livia Leal, e vos ides preparando a todos os nenos e nenas do coro. Como vos expliquei ao principio do concerto, o coro é unha das novidades deste curso. O coro Son das Flores creouse a principios deste curso, así que leva moi pouquiños meses traballando, pero a verdade é que saberedes o ben que o fan. Vamos a tocar dúas pezas, vamos a cantar dúas pezas co coro. A primeira, os molesta. Entrades. Bueno, pois vamos alá. Vamos a tocar dúas pezas. Vamos a anunciar a primeira seguro que a todos vos soa, chamase As Notas Musicais, é unha melodía que pronto recoñeceredes todos. A interpretar vai ser unha peza super especial que lles encanta aos nenos. Estabas desexando esta peza, sabedes cal, non? Cal? A do himno do centenario do Celta. É unha das súas pezas favoritas.
Entón, bueno, este himno do centenario do Celta foi composto por o músico José Manuel Fernández, profesor do Conservatorio, que nos acompaña, está por aí, damos un forte aplauso. José Manuel compuso este himno centenario que aos nenos lles encanta, e vamos a pedir a colaboración para cantalo pois dos profes de Son das Flores, unha colaboración especial do público que queremos que suba ao escenario Xoel, co seu corno para dar a entrada, e a súa Manu tamén. Así que un forte aplauso que nos van a acompañar. todos os nenos e nenas do coro. Bueno, non queremos rematar, non quero rematar sen antes agradecer a todos os profes que están aí día a día traballando con estes nenos e nenas para que den o seu mellor. A Plácido, que está por ali, un forte aplauso. A profe Cris,
Chelo, a Paula, a Sara, a Gamba, Lidia, no coro. E bueno, mandamosle tamén un aplauso a Ruslana, profe de flauta, que se encontra en Alemania, pero bueno, le mandamos tamén un forte aplauso para ella. Agradecer tamén aos alumnos do Conservatorio Superior de Música de Vigo que están facendo as súas prácticas con nos no proxecto, a Ana, na Vila da Gamba, a Marcelo, na Vila da Gamba tamén, e a Martín, que está coas prácticas de producción e xestión, que anda por aí tamén. Non sei onde andas, Martín, por aí. Vale. E agradecer tamén aos colaboradores especiais na orquestra, que son Lucas o piano e Mateo coa guitarra eléctrica. Bueno, e por suposto ao resto do equipo, a Sandra, a Rafa, a profe Merce, ao claustro do Centro Cinto Risco, as familias, a AMPA, os socios de Son das Flores, e, por suposto, aos nenos e nenas que son os verdadeiros protagonistas deste concerto. Este aplauso para os nenos e nenas está ben, pero podemos facer moito mellor. Entón, o que vamos a facer, vou vos presentar un a un para que os coñezades. Entón, vou vos presentar por seccións, para non ir aplaudindo un a un, presentamos a sección enteira e logo lle damos un aplauso enteira á sección. Vale, entón vamos a empezar por os violíns. Na primeira fila temos a Mila, podes ir saudando para que vos... Mila, Luciana, Alba, Martina, na primeira fila. Na segunda temos a Gino, podes vos levantar. Temos Gino, Rodrigo, a Irina, Joao, e na terceira fila a Susa, non se te ve Susa, Susa, Lua, Marc, Kiara, Ainhoa, Chantal, e esta é a sección de que les damos en outra. Seguimos coas violagambistas, temos na primeira fila a Mina e a Amba, e na segunda fila temos a Miranda e a Estefi. E vamos a pasar as violas de raza. Nas violas temos a Envei e a Selena, na segunda fila a Gwen, a Gabriela, na terceira a Isabela, perdón, Isabela y Uriel, perdón, un pouco atraso para as violas. Estaba pensando, o que falta mogollón, é que realmente os faltan mogollón de nenos, ainda somos máis, Seguimos cos chelos, na primeira fila temos a Abas, a Mandiara, na segunda a Rubén, a Alex, na terceira a Cassandra e a Aixa. E logo, os máis grandes da orquestra, os contrabaixos, Sofía e Fabiana. E como vos digo, faltan bastantes nenos, así que un aplauso tamén. Pois nada, imos coa última canción. Vamos a cantar, bueno, para cantala vamos a pedir tamén que saian ao escenario todos os nenos e nenas que os estiveron aquí no concerto, os nenos e nenas de música en movimento. E, bueno, con ela nos despedimos e desexamos que o pasarades tan ben como pasamos nos aquí no escenario e agardamos vos, pois, nos seguintes concertos de Son das Flores. Moitas grazas.
de outra, pois vamos alá. Bueno, pois vamos a acabar con unha canción que vamos a cantar, podes deixar os instrumentos. Vamos a cantar unha canción que para nós é moi especial, bueno, nos encanta cantala, a verdade. Xusto hai hoxe un ano que se sestou esta canción, o 1 de xuño de 2023, pois déramos o concerto de final de curso no Conservatorio Superior de Música de Vigo, e ali entre o público pois estaba o que sería o compositor desta canción que vamos a cantar, José Prieto. É a primeira vez que vamos a dar un aplauso. Bueno, pois José é a primeira vez que escoitaba a orquestra, e bueno, parece que lle gustamos, e entón, pois do seu corazonciño, pois saiu, se inspirou para compoñer unha melodía, unha fermosa canción chea de amor, e que fala de nós. Con ela nos agasallou unha canción que fala de nós, da nosa orquestra, dos nosos nenos e nenas, e que se titula pois, o Xardín Cantareiro. Imos proxectar a letra para que non perdades detalle do que di. Pois, como vos digo, esta canción somos nós, fala de nós, da Orquestra Son das Flores, e invitamos vos a que a cantemos todos xuntos, pois todas e todos, vos e nós, somos todos un pedaciño de Son das Flores. Pois moitas gracias, agora sí, por acompañarnos esta tarde. Desexamos que vos gustara o noso concerto, que gustades tamén, como a nós, e que pois, juntos sigamos disfrutando da magia da música e do seu fantástico poder transformador. Moitas gracias.